Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Marisa del Río, de Javier Sánchez Agustino e de Luís Pérez. Vaya semana que leva o alcalde de Lugo, López Orozco, tras as informacións que se publicaban estes días e que din que a xuíza instructora da operación Pokémon, Pilar de Lara, sospeita que a empresa concesionaria da grúa en Lugo subornaba o propio alcalde e o que foi concelleiro Fernández Liñares, tamén imputado neste caso e que estivo como saben todos en prisión. Dicía hoxe López Orozco que el non vai dimitir, pero dicía que se sente vítima dunha infamia e dicía que se non se levanta o segredo de sumario este sábado, pois vai pedir amparo o Consello Xeral do Poder Xudicial, o Tribunal Superior de Xustiza e a propia magistrada. Bueno, a verdade é que as informacións pintaban feo, non? Porque se falaba dunha cifra xa redonda de cada mes, 2.000 euros, non? Por parte desa empresa. Tamén o das filtracións é algo que ven de vello, non sei como vedes vos este asunto. Pintar non pinta ben, Luís, non sei que opinas ti sobre esta cuestión. No, pinta moi mal, sí, pinta moi mal e esta última filtracións que probablemente sexan parciais, non? Sobre Orozco, pois eu teño a sensación polas imaxes que vin del que foron un golpe forte para el. Eu sigo, bueno, en todo o mundo hai que creer na presunción de inocencia, pero eu son de Lugo e o coñezo bastante desde hai moitos anos a el e non me podo imaginar, hoxe non se pode poñer a man por ninguén, sí. Eso é certo, visto, pero visto. A min de Orozco non me podo imaginar del persoalmente que este involucrado no que se lle acusa. Ahora ben, a xuíza supoño que ten que facer o seu labor, o seu traballo, e se apareceron, como se di, unhas anotacións onde figuraba el como destinatario xunto con outra xente de unhos pagos, pois teno que investigar e eso, pois, bueno, habrá que ver cal é o final, non? Pero, claro, Orozco leva, non sei, son 4 ou 5 xa imputacións de distinto tipo. De momento, en ningunha delas houve medidas de tipo cautelar, está imputado, porque, bueno, imputado hasta, eu creo que hasta que termina o proceso, pois casi seguro que vai a estar, o mellor chega o momento, isto Javier nos pode ilustrar máis, pero tampouco significa nada estar imputado, non? Nada máis. E aí, o que pasa é que aquí hai outra cuestión, que a cuestión xa política. A ver, así como eu creo que na súa honradez, eu digo así con toda claridade, pois parece ser que o compañeiro que tiña de corporación, Liñares, a cousa non pinta tan ben, ou pinta bastante peor, non? Entonces aí hai unha responsabilidade política porque Liñares foi a man dereita durante moitos anos, era a súa persoa de confianza, e que el non se enterase, bueno, pois parece extraño, ou entonces hai outra responsabilidade de outro tipo, despois de tantos anos de non saber o que fai o que está ao teu lado, pois é grave, nese aspecto é grave. E despois tamén en canto a outra vertiente que é a do partido, el tuvo que pedir ao partido que o apoyasen, porque cando se soupo isto, tuvo que pedir ao partido expresamente solicitar apoio e deronlle, bueno, así daquela xeito. Ao final deronlle, non? Pero eu creo que Pachi, non foi espontáneo, non? Dixo algo, pero o secretario xeral, e aquí, claro, é que tamén coincide que ele acababa de inclinarse por Besteiro, e entón un xa empeza a sospeitar de todo, non? De todo, da situación, bueno, porque aparecen estas filtracións nese momento, igual que en Ourense aparecían tamén por outros motivos a veces cuestións que se sabía que aparecían porque había unhas diferencias dentro do grupo, entón empezou xa a sospeitar todo. Eu creo que el non sei se vai a conseguir o que se propón, eu supoño que os xuíces actúan igual con todo o mundo, porque el sea alcalde non creo que vai a actuar de forma distinta e levantar os secretos sumarios, creo que non, que vai a ter que seguir aguantando este calvario durante moito tempo. Como outros, non? Como outros, non? Como outros están a facer. A ver, a vosa impresión, Javier e Marisa. Sí, é o mesmo, por exemplo, logo xa que Javier nos explique un pouco mellor que o especialista neste ramo. Eu, como sempre que falo disto, creo de verdade na presunción de inocencia. Cando non creo, quero creer, quero me dar unha volta á cabeza para creer, porque é injusto pois prexulgar as persoas. Pero claro, como di Luís,
a imputación que remata en medidas cautelares infrecuente, neste momento é infrecuente sempre porque realmente os riscos derivados de que esa persoa estea na rúa pois son pequenos, polo tanto é normal que non haya medidas cautelares e que a imputación permaneza durante todo o procedimento. E isto me leva a algo que falábamos no tempo este de publicidade e descanso, que é a necesidade imperiosa de que, así como sobran traballadores en outros ámbitos da administración, faltan traballadores da xustiza. Eu creo que é importantísimo que os procesos, unha vez abertos, hai que imputar a todo o que sexa imputable, e máis hai proba documental, como parece que hai, pero o certo é que a lonxitude dos procesos fai retardar. A xusticia lenta non é xusticia, ou a xusticia que non é a tempo non é xusticia, é algo así que se dir nese gremio, non? Estámoslo vendo, é non? dicir, pois podese destruir a carreira política ou profesional dunha persoa por este feito e logo resultar que é inocente. Iso pois sería catastrófico, non? Aínda con todo, pois entendo que políticamente é unha situación incómoda para vivir. A ver, Javier. Pois creo que se está bordeando o problema, non? Pois estamos creo que na corteza do problema, non? Porque o que está a suceder con este asunto das investigacións, imputacións, dimisións sí, dimisións non, pois ao final estamos todos sumidos nun permanente debate sobre o que ten que facer un político cando é imputado ou non, se é con medidas cautelares ou non. E logo isto pois non resolve verdadeiramente a situación, non? Porque todos se apuntan, é certo que poñen por diante a presunción de inocencia, pero inmediatamente despois apúntanse tamén a facer unha cacería dentro do partido contrario, non? É dicir, por iso habría que recomendarlle aos partidos políticos que cando lle pasan no veciño de enfrente, pois que teñan un pouco de cuidado coas súas declaracións, porque moi probablemente en 48 horas poida pasar o mesmo na propia casa, non? Creo que os partidos políticos teñen que resolver esta cuestión, é dicir, eles tamén poden facelo, decía Luís ao principio do programa que hai cousas que non se poden cumplir e outras que se poden cumplir e que son realizables, non? Se os políticos consideran que o tema da imputación pode truncar a carreira política dunha persona mellor injustamente ou injustificadamente, pois eles o teñen na súa man, é dicir, unha reforma da lei de enjuiciamento criminal onde se faga pois mención a unha figura intermedia entre denunciado e imputado, como sucede no dereito portugués, que é o arguído ou investigado en outros delitos comparados, non? Mesmo, se non queren modificar a lei de enjuiciamento criminal, que se reúnan, sería tamén outro exemplo, outro xesto simbólico frente á cidadanía, que se reúnan e decidan nun protocolo de maneiras de que teñen que facer os políticos cando son imputados ou non, e que se poñen de acordo se todos teñen que dimitir, non teñen que dimitir, en que condicións teñen que dimitir ou non teñen que dimitir. O que non pode ocurrir é que a cidadanía vexa que o umbral de dignidade ou de vergoña política é diferente nun partido que en outro, é dicir, neso ten que haber unha certa coherencia, unha certa cohesión, non? Non é un asunto fácil, pero evidentemente o que non contribúe en absoluto é pois, un estado de cousas no que pois estamos todos pendientes de que hoxe hai unha filtración. Por certo, habería que dar tamén un escarmiento dunha vez por todas aqueles que filtran. Un escarmiento, é necesario un escarmiento a aquelas persoas que filtran sentencias, mesmo do Tribunal Constitucional. Dicir, as sentencias do Tribunal Constitucional filtranse aos medios de comunicación días antes de que sexan firmadas polos magistrados. Dicir, é necesario tamén, a mellor, dentro do propio Poder Judicial, que haxa un escarmiento para aqueles que teñen certa tendencia pois o tentación a filtrar. E logo, pois evidentemente, creo que os políticos poden cumplir perfectamente unha serie poden tomar unha serie de decisións para resolver esta cuestión, que ao mellor nos está situando nun debate permanente sobre se hai que dimitir, non hai que dimitir, meu caso é diferente ao teu, e logo, pois, coincido con Marisa, algo que se dixo, non? É dicir, a xustiza tardía non é xustiza, non? Entonces, compre pois axilizar os trámites da xustiza, dos procedementos judiciais para que pois cheguen a un punto, ao que sexa, de archivo ou non de archivo. E logo, con respecto ao caso de Orozco, hai que decir que el considerase que ten autoridade moral porque tivo varios archivos ou sobresementos. Entón, se considera que, igual que tivo esos sobresementos, a mellor agora vanlle sobreser outra vez, non? Pero, claro, onde se pon o límite? Onde ten que estar o umbral para decidir que unha persona ten que abandonar o seu cargo político? Quizáis o máis seguro, xurídicamente, sería que todo aquel que sexa imputado dimita automáticamente. Quizáis é o máis seguro. Temos que falar do déficit, pero, Luís, o fío do que di Javier de que pide un escarmento para
os filtradores de sentenzas, digo, porque é un debate tamén moi xornalistas vixente que nos pensan. medios de comunicación, non? Os xornalistas non filtran, reciben Eles reciben a filtración. Claro, claro. Eles non están no procedimento. Son beneficiarios. Eso non iba polos xornalistas, No, En no, absoluto, porque non delito, teñen acceso non. directo aos expedientes. No, pero son beneficiarios da filtración, quero decir, non a que se lle filtra aos medios, ao final. Cando falo deste tipo de É que filtracións, os medios, tamén na además, administración. realmente son transmisores, o sea, Claro, ni siquiera claro. os medios, Son é a os opinión pública que intermediarios, se lle non? transmite. Os medios só fan de canal para que eso se coñeza. Correa de transmisión, Ahora, claro. ahora o que pasa é que eso está penado, o que pasa é que nunca se descubre quen é. Esa é a cuestión, Tampouco non? se debe investigar moito, non? Non sei. Non haberá moitos sospechosos, digo eu. Ata que alguén decida investigar este tipo de cuestións. Sí, Se ponen en escoitas, pois creo seguramente que, tamén eu creo que se investigan, aparecerán. ou polo menos se anuncia a investigación, pois se hai unha denuncia, hai que investigar, e hai xente, e Orozco agora e outros casos anteriores denuncian eso, están denunciando, pero nunca se descubre quen é, e ademais é curioso que sempre en cantos medios, fixando sobre todo nos medios de Madrid, que determinados cuestións sempre os filtran ou teñen coñecemento uns e a outras os outros, o sea que parece que hai de todas Sí, partes. está bastante repartido, non? Quen hai que a xente filtradores. A verdade é que de se todas. houbera un escarmento, a sequía informativa para os medios de comunicación Claro. sería importante. Eu por eso preguntaba. Bueno, temos un último asunto, poucos minutos, pero temos que falar do debate desta semana, o gran debate político que o que ten que ver co reparto do déficit das comunidades autónomas. Dicía Rajoy estes días que hai que ter altura de miras para negocialo ese reparto do déficit, e xa lle saían de inmediato varios varóns do PP, entre eles Feijóo, non? Que tamén pedía que se recompense as comunidades que sí cumpriron, que sí fixeron os deberes, e que axudaron o goberno pois a cumprir os seus compromisos orzamentarios, non? Está Cataluña pedindo unha maior marxe, di que tivo que facer tamén máis axustes, e que é unha cuestión que responde ao interese xeral. Eu non sei como vedes vos este debate. Vou empezar por Marisa, porque Sí. son os seus temas. Eu estaba aquí organizando un pouco as miñas ideas sobre este tema, porque a verdade é que non o teño moi claro. Bueno, teño claro o que teño claro, pero non sei se o de serei quen de deixalo claro, así verbalizado. Eu creo que en este asunto case que todos teñen algo de razón, como pasa case sempre nestas cuestións oscuras, non? E sobre todo cando falamos de euros e de cartos. Neste tema do déficit atopamos unha certa un certo desequilibrio entre as comunidades autónomas por unha situación de partida de desequilibrio que xa é dada antes de que xurdira o problema de obxectivo de déficit tan claro. E ademais teñen conxunturas distintas desde un punto de vista do gasto. Antes falábamos das estructuras, das macroestructuras da administración. É certo que en algunhas autonomías o gasto público é moito maior, é dicir que hai unha infraestructura de gasto público que é moito maior, e con iso, pois, O caso de Cataluña, o caso de por exemplo. Cataluña, por exemplo, ou de Valencia, por exemplo, e con iso, claro, tamén hai que contar. Pero tamén é certo que é difícil pedirlle ás autonomías que están facendo un esforzo, eu creo que en algún caso un sobreesforzo, ou se queredes un esforzo maior do necesario, como o caso de Galicia, onde estamos ainda un pouco por debaixo do obxectivo de déficit, e sufrindo situacións de reducción de gastos que eu creo que eu considero necesarios, porque se pensamos nos gastos básicos das comunidades autónomas, descartando, eu creo que Navarra, que non ten esta situación tan clara, é algunha así próxima, pero en xeral os gastos das comunidades autónomas, o gasto público, está centrado en dous capítulos, que son o capítulo de sanidade, que ocupa a parte máis grande da tarta, e logo o capítulo de educación, que incorpora outro pouco máis. No caso de Galicia, eu creo que entre estas dúas partidas recollen o 80% do gasto público de Galicia. Claro, se pensamos que o recorte ten que ir sobre as autonomías, estamos reducindo nestes gastos, cando tamén podía vir da administración central. É dicir, nos temos un obxectivo de déficit que é un obxectivo global que nos marca a Unión Europea. Era do 3, en principio, para este ano. Era do 3 e as comunidades autónomas tiñan que ter un 1,2 e o resto déficit das entidades locais e do Estado. Agora a Europa, visto a marcha da economía española, flexibilizou e decidiron que ia ser o 4.
Pois ese punto de máis que temos, o Estado resérvalo para el. A Administración Central reserva ese punto para o seu déficit e non para o déficit das autonomías. É certo que na Administración Central tamén temos uns gastos moi necesarios, as pensións contributivas, o meu mesmo soldo, por exemplo, que ven do Ministerio de Educación, eu que sei, pois moitos gastos sociais, pero é certo que nas comunidades autónomas esta flexibilidade non se recibiu nada, nin nas entidades locais, só se reservou para a Administración Central. En ese sentido, creo que están un pouco resentidos, incluso os máis adeptos ao goberno Rajoy están un pouco dolidos, como é o caso do noso propio presidente, con esta situación. A ver, Javier. Pois eu plantexo un símil, non? É dicir, as comunidades autónomas, o panorama das comunidades autónomas en España é dunha familia numerosa, unha familia numerosa de comunidades autónomas, non unha familia numerosa, aqueles que estivemos, que fomos familia numerosa ou que somos familia numerosa, sabemos como funcionan, é dicir, non hai recompensas por facer os deberes teñen que facelos todos os membros da familia numerosa, e tampouco hai perdóns, nin reduccións, nin disculpas para aqueles que non fan os deberes, por iso que o tratamento ten que ser igualitario, nestes momentos ten que ser igualitario. O problema de déficit en España, bueno, eu non son experto economista, non? Pero, bueno, a fórmula para resolver o déficit sabémola toda, é dicir, disminuir os ingresos, disminuir os gastos, ou aumentar os ingresos. E o máis tentador para un político sempre, o máis fácil é aumentar os gastos. Como se aumentan? Con impostos, evidentemente. Perdón, aumentar os ingresos é con aumento de impostos. Perdón, pero é que aínda aumentando os tipos impositivos o que se está a conseguir é reducir os ingresos, porque como os impostos van sobre rendas menores e de menos xente, prodúcese efectivamente un dano á economía productiva do país. Pero esta é a situación, pero iso é o máis tentador sempre para un político, non? O máis fácil é aumentar os impostos para aumentar os ingresos. Bueno, evidentemente, aquí hai que actuar de unha forma de cohesión, e solidariamente. Todos teñen que cumplir, e todos teñen que cumplir aqueles límites que se puseron. Agora, claro, lóxicamente, Cataluña quere un tratamento diferente, pois supoño que os demais van a pedir tamén un tratamento diferente, pero o resultado deso pode ser un cóctel absolutamente explosivo. A ver, Luís. Sí, bueno, eu non o teño tan claro de que o déficit teña que ser igual para todos, porque probablemente algúns teñen máis necesidades e o mellor non é por responsabilidade dos propios gobernos, pode ser que en parte sí, pero senón pola propia estructura económica das súas comunidades, e de feito, se vos fixades, donde as que incumplen o déficit son todas do Mediterráneo, pero todas, incluída Baleares, son as que máis incumplen. E parece ser que é pola caída da recaudación do tema inmobiliario. Entonces, aí se produce moito maior caída. Entonces, probablemente, para manter os mesmos servicios, teóricamente, necesitan máis recursos, e que, como o Estado non ten o reparto feito como está, pois necesitan endeudarse máis. Eu creo que esta é unha das cuestións. E despois, por outra tamén, en Europa, se nos trasladamos a Europa, non a todos os países lle exixen o mesmo déficit, en función da situación de cada un, pois lle exixen un cumplimento do déficit distinto. Ahora ben, como isto eu creo que é na teoría, e o mellor técnicamente pode ser así, e probablemente houvese acordo entre todas, se non houvese un problema político en Cataluña distinto, que en Cataluña se creen que teñen dereito, non por esta cuestión, senón porque son suxeto político. Entonces, eles teñen dereito ao que reclamen, non porque necesiten a financiación para cubrir unhos servicios, senón porque é Cataluña. E eu creo que ese é o problema que se xenera o rexeitamento de outras comunidades autónomas, a máis destacada é Extremadura, que lles chama insaciables, entonces eu creo que ese é o problema político. E despois, todos moi brevemente que teño que pechar, eu creo que a proposta que facía aquí Feijóo me parece bastante acertada, que máis ou menos dá a entender que sí, que admitiría ver as necesidades. Non, eu creo que tampouco é xenerosidade, simplemente ver as necesidades que ten cada un para cumplir. Ahora ben, se teñen, digamos, luxos, como teñen ou embaixadas e cousas desas, bueno, pois eso mellor hai que poñer aparte, esa é outra cuestión. Pero, a ver, as necesidades que ten cada un, e despois, as que cumpliron, aínda que tal, as que cumpliron, pois o mellor compensalas de algún xeito. No resto do reparto, non na débeda, porque, a ver, canto menos ten debedes, mellor para ti.
vas a ter que pedir menos cartos e vas a ter que pagar menos de intereses. Eu creo que é un beneficio, o non endevedarte en principio, non? Todos con propiedade, que teño que despedir, a ver, estou xa fora de tempo. Marisa, Sí, que eu ten que quería, decir eu quería algo. decir varias cousas porque saíron a colación agora mesmo na conversada de Luís. Primeiro, hai que ver por que non cumpliron as que non cumpliron e por que cumpliron as que cumpliron. Porque Extremadura porque cumpliu, porque estivo a recibir fondos europeos durante todo o ano. É dicir, tamén hai que ver de onde sae, por onde cumpliron e de onde saiu, porque tamén hai algunhas autonomías que teñen máis competencias que outras e teñen máis gasto pola súa conta e menos gasto da administración central delas. É dicir, eu creo que hai que contextualizar en cada autonomía o que ingresa e o que gasta, e tamén que onde hai que facer o esforzo é un bo reparto do orzamento autonómico. É dicir, ten en conta estas peculiaridades das autonomías xa no reparto do orzamento. Que está a pasar agora nas autonomías? Porque non foi moito que leí un informe destes de FEDEA sobre a contabilidade das autonomías. O problema que están a ter é que teñen moita dificultade para xestionar a súa propia débeda, están a pagar moito diñeiro pola súa propia débeda, máis que o Estado español pola súa, de xeito que incrementan moitísimo os gastos financeiros delas. Os ingresos pola vía dos impostos non son quen de recadar, no caso das autonomías mediterráneas está claro que teñen unha reducción significativa por esta razón, e precisan en moitos casos de maquillaxes contables, porque o que recollen estes informes de FEDEA é que en moitos casos está a utilizar a diferencia entre o principio do devengo e a computación contable, a anotación contable do gasto que se utiliza en contabilidade pública para estar incurrindo en gastos que non aparecen na contabilidade até anos posteriores, é dicir, que o déficit que están a transparentar as administracións públicas todas non é exactamente o déficit existente. A ver, Javier, que pechas ti, que teño que... Para este tratamento diferenciado tamén habería que explicar como chegaron algúns e por que chegaron. É dicir, eso tamén hai que explicalo porque é moi fácil decir que hubo unha reducción das operacións inmobiliarias, eso tivo consecuencias nos ingresos, pero bueno, tamén no seu momento, nos momentos de bonanza económica, o sobredimensionamento dos servicios neste tipo de comunidades, por certo, algunhas das que ti mencionaste, era absolutamente desproporcionado. Para apuntarte ao que ti dis, é que ademais están financiando investimentos a longo prazo con ingresos a curto prazo, que agora xa non teñen, porque eses eran ingresos a curto prazo resultantes. E ademais todo este tipo de decisións desiguales poden ter simbólicamente algún tipo de interpretación absolutamente negativa nos momentos actuais. Bueno, pois veremos en que queda este asunto, xe temos lo que deixar, pero grazas como sempre a Marisa, a Javier e a Luís tamén. Grazas a todos por seguirnos un día máis. Mañá volvemos cun programa especial centrado, dedicado ao Día das Nosas Letras.